Hola, soy Alberto y volvemos un día más con la sección Non se estresen. Hoxe vamos a falar dos cins porque nos dimos conta de que cada vez que faláramos das siglas cin diante de calquera persona lle sonaban extrañas, como se fora unha marca de bolis. Por lo tanto, dixemos, bueno, vamos a dar a conocer un recurso bastante práctico para esta sociedade. As siglas CIN significan Centro de Información a Muller, no que se dá información ás mulleres e se prestan diversos servicios, como asesoramento xurídico, atención psicolóxica, orientación profesional. Ademais, tamén se vos informa sobre recursos disponibles en cada ámbito territorial. Por outro lado, os principios que rigen cada CIN suelen ser o anonimato das personas que van ao CIN, a confidencialidade por parte das persoas traballadoras sobre o que se conta, respetarase totalmente as decisións que tomedes, e ademais é gratuito. E cales credes que son os servizos que presta CIN? Cri, cri. Si, non vos preocupedes, xa vos lo digo a eu. O primeiro servizo que presta CIN, como vos dixen antes, é o asesoramento xurídico. Cada centro de información a muller ten a vosa disposición un abogado ou abogada que vos vai axudar en todos os temas xurídicos. Ademais, teñen psicólogo ou psicóloga que vos axudará psicolóxicamente. Neste caso, teñen dous programas, o programa de apoio psicolóxico e o programa Vítimas de Violencia de Xénero. Agora vou vos a falar do programa de apoio psicolóxico, que é un programa no que se presta axuda a aquelas mulleres que teñen problemas nas súas relacións de parella, que sinten unha insatisfacción, crisis en parella, dificultades despois dunha ruptura, ansiedade por culpa da súa relación de parella, ou que teñen medo polas crianzas despois dun proceso de separación ou divorcio. O segundo programa, o programa de atención a vítimas de violencia de xénero, levou a cabo un psicólogo ou unha psicóloga que o que busca realizar un acompañamento e unha intervención psicolóxica da muller durante o seu proceso de recuperación. Para que vos quede claro, a idea é que recuperen a súa autonomía personal, a toma de decisións no seu día a día, na súa vida cotía. Por último, ademais dos programas de atención psicolóxica a mulleres, tamén hai un programa de atención a menores que dá soporte psicolóxico e emocional aos nenos e nenas fillos das vítimas de violencia de xénero, para que non tomen como normal a violencia. Xa sei, despois de 4 minutos rollándovos con este vídeo, estaredes pensando, Alberto, mírate, déxate de tonterías e dinos onde os podemos atopar, porque non sabemos onde están. Aquí detrás vos deixamos un mapa no que están os principais cins de referencia. En Galicia tedes 81 cins. E se queredes atopar o centro de información a muller máis cercano, máis abaixo deixamosvos un enlace que vos leva a páxina de igualdade da Xunta de Galicia, no que salen os 81 CINs de Galicia cos seus teléfonos, direccións e correos electrónicos para que os teñades a man, vale? Esperamos que vos gustase o vídeo. Se vos molou, dadelle a like. Se tedes algunha pregunta, deixade nos comentarios ou algunha crítica, evidentemente. Suscribídevos e dadelle a campanilla.